Shut up and sit down. A consecuencia da morte de Bóveda foi as ideas que tiña e, por suposto, a idea de unha independencia absolutamente económica de Galicia, non? El decía, ademais, moi ben expresado, que a autonomía real ficará implantada cando os galegos entendamos que somos capaces de vivir dos nosos cartos. Mentre será unha autonomía administrativa, en papéis, etc. Ata que non entendamos que nós, cos nosos impostos, somos capaces de subsistir por nós mesmos, ese sería o día que a propia haber da autonomía entre en vigor. E máis o estatuto que presentou Bóveda como economista no seu deseño facendístico era moito máis avanzado e moito máis consecuente que o que temos hoxe en día, que o aprobado hoxe en día. É dicir, ese estatuto antigo buscaba máis autonomía de Galicia que o que conseguimos despois na transición.